haxe un pronunciamento de rexeitamento da supresión dos partidos judiciais e dos xulgados de paz. Unha vez máis, o Partido Popular no Goberno do Estado volve a facer un ataque frontal aos cidadáns en materia de xustiza. Parece que ao señor Gallardón non lle foi bastante con aplicar unha lei de tasas judiciais que son disuasorias e restrictivas para a maioría dos cidadáns polos seus importes, non lle chegou con paralizar os procesos de modernización tecnolóxica que estaban aquí, que se aplicarse nos xulgados, e tampouco lle chegou con paralizar a creación de prazas e postos de traballo. Agora, o Partido Popular volve a atacar os cidadáns mediante a supresión dos partidos judiciais, creando tribunais de primeira instancia nas capitais de provincia, así como a eliminación dos xulgados de paz. Parece que falando deste tema, que nos foi a todos un pouco a desmán, pero cabe recordar que se isto siga adiante, moitos dos nosos veciños que agora mesmo se trasladan a Cañas para facer trámites, terán que desplazarse a Pontevedra. Todos sabemos as comunicacións que hai entre Moaña e Pontevedra que non nos permitirían, a moita xente non nos permitiría facer certo tipo de trámites. Tamén hai que recordar que xestións que ahora mesmo se fan no xulgado de paz de Moaña, como pode ser trámites de nacementos, defuncións e matrimonios, desaparecerían. Incluso está barexando que eses trámites que agora mesmo son gratuitos para a maioría dos cidadáns poidan establecer algún tipo de tasas, algún tipo de cobros se pasa a mans de registradores, que é o que está planteando o Goberno do Partido Popular, e que sean os registradores os que fagan estes trámites. E se non fora pouco, o alcalde de Moaña leva un ano calado sobre este tema, porque a vostede, señor Fervenza, non lle poderá sorprender o posicionamento do Partido Socialista, porque cando isto se iniciou o debate, alá polo 7 de maio de 2013, este grupo, sabendo que non había plenos, que non se estaban celebrando os plenos neste concello, porque había unha protesta dos preferentes subordinadas reclamando que se solucionara o tema da súa estafa, presentou polo registro do concello un escrito no que se requería actuacións e non palabrería do equipo de goberno. Fai un ano que o Grupo Socialista solicitou ao alcalde que actuara con celeridade e que non esperara a moverse cando os servicios estiveran pechados, que evitara unha resolución e convocara a todos os grupos para mostrar o rechazo á privatización do registro civil e que se fixera unha aposta dentro do Concello de Moaña polos xulgados de paz. Unha vez máis, este escrito non sei onde quedou, porque o Grupo Socialista non recibiu resposta alguna, nin por parte do alcalde, nin por parte de ningún membro do goberno. Por iso agora, se naquele momento igual vostede se hubiera pronunciado, ou se vostede se pronunciara como fan outros alcaldes en prensa, que din que están, incluso do seu partido, que din que están totalmente en contra, vostede se limita a decir que vai a esperar a ver que pasa. O vostede non pode esperar a ver que pasa, porque a ver que pasa igual é que unha vez que se aproba a lei que os cidadáns de Moaña teñen que ir a Pontevedra, que se peche o xulgado de paz e que o Partido Judicial que ahora mesmo comarcal que hai en Cangas non exista. Por iso presentamos esta moción para que vostede se pronuncie, sobre todo para que vostede se pronuncie, que vostede se molle co seu partido, e porque nós creemos que a xustiza non se pode alonsar da cidadanía, senón que hai que darle un clima de proximidade. Tanto máis, se trasladamos todos os servicios para a capital de provincia, o que se vai facer seguramente é que moitos cidadáns, por distanciamentos e incluso pola lei de tasas que se vai aplicada, moitos cidadáns deixen de facer certos trámites, igual iso é o que queda a administración. Entón, dentro do Partido Socialista apostamos por unha xustiza de proximidade, unha xustiza que podan acceder calquer cidadán con poucos recursos e con calquer medio de transporte sen ter necesidade de dispor. Por iso, presentamos ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. O primeiro punto, rexeitar calquera medida da agrupación que supoña un prescricio para os veciños de Moaña e a súa comarca e que conleve a un afastamento dos servicios públicos que se prestan aos cidadáns. Segundo, instar ao Goberno de España a retirada do texto proposto da Lei de Demarcación e Planta Judicial e ao mantemento da actual distribución dos partidos judiciais. Terceiro, instar ao Goberno do Estado ao mantemento dos xulgados de paz dos municipios, recoñecendo a súa contribución á paz social e á boa convivencia veciñal. E cuarto, dar traslado deste acordo tanto ao Ministerio de Justicia, aos grupos parlamentarios dos Congresos dos Diputados, presidente da Xunta de Galicia e o presidente do Consello Xeral do Poder Judicial.